Moi boas tardes, outonas e cabaleiros, e benvidos un ano máis ao auténtico, o único, o inesquecible Show Po No Show! Moitas gracias. Quero un forte aplauso para a Raíña do Antoiro e para as súas damas de honra, as que eu tiña ganado un sitio aquí na presidencia. Me gusta moito como foi respetado ese sitio para a realeza. Moitas gracias, organización, moitas gracias. Cando un pide, sempre o escoita. Cando un pide, non lle fan nin puto caso. Perdón. Pero mirade que preciosidades, e témolas ali nunha esquiniña. Ben, en primeiro lugar, vades ter que disculpar estas voces. Hoxe non son só eu o que ten a voz ou gardentosa. Hoxe hai máis problemas. A nosa paciña, esa, fixo a comunión o venres e machacou no viño de misa. A nosa oladiña ganou ontes e perdeu hoxe. Ganou ontes coas pías. Un aplauso. Hoxe a nosa oladiña fará de Manolo. Manolo, por favor, saludo ao personal. Boas noites. A onde vamos así, donas e cabaleiros? A onde vamos? Se non nos cuidamos, nada somos. Pero é o que hai. Eu estou dicindo, e estou pensando, porque a veces penso, incluso coa gorra. Non vos riedes, é certo. Penso que temos que cambiar de local para facelo todo por dentro. Porque isto xa parece como cando se vai para a playa a coller sitio. Xa chegades aquí dende... Hai algo que leva dende onte, xa estábamos a chegar a cosa. Entonces, a ver si alguén ten unha idea e nos pode dicir onde podemos facer o todo por o ano. Bahía, no cine. No cine era boa idea. Cine, hermanos Pelusa. O doutor, donas e cabaleiros, o doutor de vacaciones en Hermano. Bueno, pois pensarémoslo. Po ano cambiaremos de local. Se é no cine, se é no Martínez, no Bahía xo intentamos, pero sempre hai actos ou antes ou despois e non damos feito. O cinema home, no cinema ao mellor se me poño a dieta durante 7 anos entrando de lado pode ser. Bueno, non me enrollo máis con todo isto, donas e cabaleiros. Benvido, señor alcalde, presidente do Concello de Foz. Un ano máis, forte aplauso. Benvida a Concellara de Cultura. Señora Carmen. Ai non, Susana. Silvia, Silvia, onde estás? Un ano máis chega Silvia, donas e cabaleiros, a nosa Concellara de Cultura, que lle gusta a cultura, que lle gusta o tou por rotou, e xa prácticamente estamos todos, porque sabedes que a él non o penso nombrar, está totalmente afastado, retirado
e compunxido. Polo tanto, miñas donas e meus cabaleiros, comeza o tou por routou viaxando con nosotros, porque tedes que viaxar co tou e po routou. Camarero, por favor, un refresquiño para esta voz. Moitas gracias, vai por ustedes. Por ti tamén, concelleira. Atención, atención, se ha perdido un niño. ¡Hombre! ¡Donas e cabaleiros! ¡O señor alcalde presidente! Bueno, vou beber un groliño. Tedes tamén que perdonar que non force, teño unha pequena lesión aquí nunha cosa que hai aquí debaixo de todo isto. Creo que se chama costela, que agora é boa cousa po antroiro, porque salámola e queda perfecta. Entonces, algún dos meus movimientos pode incluso resultar tedioso pola lentitude, pero vou intentar. Oye, mira como vai cambiando a voz coa cerveza. Manda carallo. Aí vai a primeira. Acabouse. Non sei se está Otilia. Chegou Otilia? Otilia non chegou hoxe. Non nos cabaleiros. Sabe ela que esperaríamos por ela aquí hasta que, home, Ramona, dona que non te vea. Mamá Angelina tampouco veu, papá mi... Bueno, temos que facer noutro sitio. Po
O ano facémolo no patio da miña casa. Bueno, ahora sí, empezamos. Isto dice así: eu son o Touporroutou. Boas tardes a todos, miñas donas e meus señores. Comenzo o Touporroutou, atendan ben aos oradores. Presento vos aos actores desta noite de Touporroutou. Jorge tócanos un curundullo, pero hoxe na casa o deixou. Tamén temos por excelencia a nosa gran recitadora. Aquí vos presento a Olalla, que non lle gusta a camorra. Para axudar nesta mofa, colaborando nestes menestreis, a sempar e xentil paz que pide que non a estresedes. E os tempos son chegados, admirando a tantos bardos, non poido deixar no tinteiro o gran compañeiro Marcos. Tamén temos que contar con Rebe, a nosa boneca. É que hasta non vexo un cargo tamén. Estamos chamañados. E volver a salir para a semana, sí. Tamén temos que contar con Rebe, a nosa boneca, que quere facer deste escenario a pista dunha discoteca. E chegou a hora do neno, que sempre anda tan teso. Díxolle minuto a Angelina, calquer día ante levar preso. A voz do Touporroutou, Antonio Neira, entre paréntesis tono, o terror de moitos de nós, que estoupa igualiño que un trono. As inmortais, as únicas, as estrelas das estrelas, temos as pandereteiras da agrupación Axubela. E quen organiza este asunto e nos leva no seu barco son os rapaces que dirixen a asociación A Pomba do Arco. Nós non temos tanta maldade, nin tampouco o facemos por mal. Son os malos veciños de Foz, que non queda ningún formal. Por iso veñen aquí para rirse do mal alleo, aproveitando o Touporroutou e vacilando de compadreo. Comence o Touporroutou e ríllevos ben de cheo, que para o ano nunca se sabe a quen lle toca este cabreo. É moi fácil rirse a cachón cando critican aos demais. Se te viras ti nesta situación, o Touporroutou non volverías xamais. Touporroutou! Ben, e seguindo por esta línea, o meu compañeiro Jorge, por favor, aproxímate ao micrófono. E máis eu, temos aquí, en negro tono, en vermello Jorge, imitando na voz a Rajoy. Porque, sabedes que eu non canto. Eso témolo xa claro, non? Os que levades vindo aquí varios anos, o de cantar, pois como non. E sabedes que Jorge non imita. O sea que non nos compliquedes tanto a existencia. O sea, está ben, hai unha copliña, lémola, rímonos, e facemos, ai que ben de fixa, tal. Bueno, pois ahora aquí vamos a interpretar en negro tono, en vermello Jorge, imitando na voz a Rajoy. Aí vos vai. Va. Chorizos La Moncloa. Despois de meses de preñado e varios días parindo, díxolle Rajoy aos partidos
que se vayan decidiendo. Soy el mejor de los mejores y toda España me vota. Yo seguiré jodiendo a todos luciéndome de patriota. Sánchez tiraba do arado, pero os bois non lle araban. Golpe de estado de Fernández que os do PSOE non esperaban. E así funciona o circo de Unidos Podemos e Cidadáns, mentras que coa independencia nos entreteñen os cataláns. Cargáronnos a sanidade, tamén cultura e educación, dixo Rajoy. Todo por la patria y por esta gran nación. Acabaremos con la pobreza y con todos estos líos. Haremos como cuando Hitler exterminó a los judíos. Los ricos serán más ricos y los pobres, ¿para qué los queremos? Y si matamos a los jubilados, las pensiones ahorraremos. O copago, pouco a pouco, discriminando a sanidade. Seguide, meus fillos, seguide, votando a esa calamidade. Continúa, E así cambiaban de disfraz como cambian de careta. Cambiaron o logotipo como se hai que cambiar de chaqueta. Porque agora, e polo visto, fanos creer que un charrán, fanos creer que é un charrán, aínda se decataron agora e de páxaro cambiarán. O que antes era unha gaivota por un charrán non o cambiaron, como a gaivota e a carroñeira por outro ave eles soltaron. Pero coas as e coas plumas gaivota ou charrán, que máis dá? Non deixarán de ser paxaros cagando polos demais. Sempre as órdenes de Merkel e agora tamén de Donald Trump. A cotío nos darán polo cu e diremos: ai, que gusto nos dá. Que si o rei anda de putas, que si Bárcenas, que si Rato, que si Bankia, que si Agurter, nos arruína de inmediato. Os Puyol e o caso nós, Diego Torres e Urdangarín. Non vos poño toda a arista, senón isto non ten fin. Por iso o debemos cambiar. E xa vai sendo hora de Congreso de los Diputados a chorizos la Moncloa. Carallo, meu cabubi, fixeches ti estes chourizos porque teñen moito picante e póñenseme os pelos rizos. Nota, os pelos da cabeza. Chou, po, rou, chou! Donas e cabaleiros, don Marco Talismán Camareiro Fernández. Titúlase As pragas. Vamos a ver. Xa nos mandan tantas pragas como Moisés lle enviou a Exipto. Calquera día imos morrer da patada dun mosquito. Por un lado a vespa velutina, por outro lado o eucalipto, logo a planta cola de zorro, e que eu xa non mo explico. Tamén a uña de gato, esa planta que hai pola costa, agora a couza guatemalteca, e tamén das vacas a bosta. Entre a gripe aviar e sumando as vacas tolas, a sida e o virus ébola nos perseguen a todas horas. Pero en Exipto Moisés cargounos de moitos suplicios, cepillou aos primogénitos, fillos daqueles exipcios. Agora rezo a ese Deus que Moisés coñeceu no Sinaí, que nos mande unha forte praga, pero que ataque en Madrid. Vale? Esperade, parece que estou en Semana Santa. A ver. Que lles entre no Congreso onde están os deputados, que lles metan ben polo cu todos os cartos roubados, e os que non roubaron tamén, que llos metan ben metidos, a ver si dunha puta vez se nos acaban estes bandidos. Se metidos en política, cobraran igual que un obreiro,
aseguro vos, meus amigos, non se presentaría nin o primeiro. Dalle a volta. Pero entre soldos e dietas e subsidios vitalicios, escoltas e coches de luxo, xa sen contar outros vicios. Viaxan sempre en primeira, con asesores do que teñen que facer. Aínda encima sus señorías son os colmo da estupidez. Pero a culpa non a teñen eles, que a temos todos nós. Cunha abstención absoluta cargaríanos polos pantalóns. E tamén polos calzoncillos, e as ministras polas bragas. Acabaríanse os políticos, que non lles afectan estas pragas. Meterlles os cartos polo cu, aínda que fose un bo capital, seguro que non precisarían de ningún paraíso fiscal. Tou porrou, tou porrou, tou. Ben, e despois da escatoloxía, nada máis. Escatoloxía, que é unha palabra que significa escatoloxía. Nada máis importante, nada máis relaxante, nada máis sensual que as nosas, as únicas, as exclusivas pandereteiras da Subela. Moitas gracias, pandereteiras da Subela, Moitas gracias, pandereteiras da Subela. Moi agradecidos, amable público. Vosotros sabedes que nós vimos nun transatlántico. Entramos gracias ao dragado de Ría. Xa entran os barcos grandes. Levamos esperando desde o ano, creo que foi 76, ano 76 foi cando nos prometeron o primeiro dragado integral. Pois chegou este ano, donas e cabaleiros, hai o tedes atracado na darse na P, porque non nos deu a gana de atracar nada. Dixamos, pois atracamos na B, que pasa? Always in the port.
que en inglés quer dicir always in the poet. En alemán sabe Dios, pero en inglés. E todo esto foi gracias á intercesión, joder, do señor alcalde presidente e da concelleira de Dragados e Construcións. Que maravilla. E tamén un aplauso para a Raíña do Antroiro, donas e cabaleiros, que hacía tempo que non había. Crees que suba a Raíña do Antroiro e máis as damas de honra e que digan unha pequena conferencia do Dragado, porque outra cousa, ao mellor non, pero desto creo que tenen información privilexiada. Parece ser que non queren, parece ser que non se atreven. Ao mellor se vosotros decides Raíña, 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 apun punta, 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 Raíña, apun punta, apun punta, apun punta, Raíña. Bueno, pues nada. Mira, ya conozo desde pequeno, ¿eh? No, bueno, desde pequena ela, eu xa era grande. Xo dicía miña mãe, é o máis grande da casa. Hasta que chegou o meu irmão, engordou. Perdón, creo que ahora... outro bolillo, sí. Creo que ahora temos que cantar unha aquí, que eu non sei, pero aquí pon. É unha que manda, o sea, o verme da pataca. É algo así como sementar, sementarei. Eu esta, cando era novo, cantaba. Mal, pero cantaba. Choco coa gorra. Pensei que eran fenómenos extraños, para que non bebera. Axúdame, Jorge. Vai, cousas. Non vai ser, bueno, sabemos cantar. xa, bueno, tú sí. Non metes ellos na cabeza. Pero non vai salir ben, pero va a descubrir. Va. Eu Sanchei. Eu sachei o domingo á tarde, eu sachei o domingo á tarde, que veñan falar e decir a verdade. Decir a verdade pero con cautela, decir a verdade pero con cautela. Botei as patacas xa en raíña. Xa na xerio velas e hai nas que arrincan, xa na xerio velas e hai nas que arrincan. O verme da couza vai nos arruinar. Eu fui aos irmandiños a buscar semente, eu aos irmandiños buscar a semente. Non fun a Guatemala e non trouxe o verme. O veo de Guatemala ou de Guatepeor, o veo de Guatemala ou de Guatepeor. Hai que tocar sonabo, meteronnos un gol. Meteronnos un gol ao veo de terras cálidas, patacas de Marrocos, patacas do Sáhara, patacas viaxeiras que non saben a nada. Patacas que neve, patacas coloradas, patacas tempraneras, todas avermeadas. Sementarei, loguiño de clarexar, e tanto no pobo medre un meniño, un vello e un cantar. Un meniño rebuldeiro que fale na lingua nai. Iso é o que pasa. Abandonámonos
O noso. O noso. Entramos a couza das patacas. Unha Maldición bíblica. Un meniño reboleiro que fala... Aí tedes a solución. Tou, por roto. O espectáculo está garantido. Sale o Marcos, dixo, va, esta canto a eu que clavo a A verdad, eu non pensei que o fixera tan mal eu. Pero... Ben, ahora vamos facer outra interpretación. Pois, quero que nos toca Casa da Cultura, dígame. En azul, voz de narrador. En negro, voz de muller. En vermello, voz de home. Folla un pon. Folla de hoja. No, que non che está a cousa... No. Bueno, que... Claro. Tranquilo, Marcos. Ai, no, narrador eu. No. Ai, quen soy? Narrador Jorge, voz de home Olaya, voz de muller eu. Rin. Casa da Cultura, dígame. Bos días. Está a bibliotecaria, por favor? Non che está. E cando volverá? Non cho sei. Estará máis tarde? Non cho sei. O día seguinte. Rin. Casa da Cultura, dígame. Bos días. Estará a bibliotecaria, por favor? Non che está. Sabe se estará hoxe? Non cho sei. Tampouco cando volverá? Non cho sei. Un momento. Voz de muller. Ah, sí, perdón. Voz de muller Olaya, acordámonos. Ai, pero André. A ver, prova, Olaya. Hola, sí. Hola. Sí, eu creo que vamos. Voz de muller Olaya. Pollo eu así para que pareza a miña máis de home. Claro, es que poñer a voz máis grave. Era culpa miña, como sempre. Vale, perdón. Narrador. Ao cabo dunha semana. Rin. Casa da Cultura, dígame. Podíasme pasar coa bibliotecaria, por favor? Non che está. Tampouco sabes cando volverá? Non cho sei. Está de vacacións? Non che sei. E quen atende a biblioteca? É o mi que ou non estaré lá? Non che sei. Ao cabo dun mes. Rin. Casa da Cultura, dígame. A bibliotecaria non está, verdade? Non che está. E tampouco sabes cando volve, verdade? Non cho sei. Pero pideu a excedencia como a David Balo de Radio Foz ou vai volver? Non che sei. 3 meses despois. Rin. A ver se así o consigo. Radio Foz, dígame. Hola, agora se pode poñer. Hola, bons días. Podíasme pasar coa bibliotecaria? Pois coido que non che está. E sabes cando podría falar con ela? Non cho sei, pero espera que che paso coa vedera. Chamada en espera. Casa da Cultura, dígame. Estará a bibliotecaria? Non che está. E sabes cando volverá? Non cho sei. Nin mo podes dicir aproximadamente? Non cho sei. Entón poderíasme dicir cal é a túa misión aquí, aí na Casa da Cultura? Non cho sei. É que son o alcalde, levo 3 meses intentando falar coa bibliotecaria. Non cho sei. Hai usuarios da biblioteca e da UMIC que leva moito máis tempo. 6 meses máis tarde. Rin. Casa da Cultura, dígame. Ties... non cho sei. Pois... non cho sei. Tou, po, rou, tou! Queredes de novo ou cantamos vos unha? Temos outra, Temos unha aí que nos
despois non sei, unha que nos deixaran pedo molete. Como lai? Vamos desfacer unha canción que nos deixou, bueno, unha copla que nos deixou Pedo Molete. Pedo Molete é unha asociación de xente que vai ao carnaval e que xenche, dai o nombre, Pedo Molete, e son unha maravilla de compañeros, son unha maravilla de compañeros e, sin embargo, amigos, dice Olaya, o resto non nos enchemos, o resto do que vamos ao carnaval tranquilamente, un par de coplas, dúas cantigas, te sagarimos e ao final para casa desfeito. Aí está. Vale, donas e cabaleiros, aí vai, vámonos intentar a capela. Non, isto é a capela, non? Sí. Hostia, a capela, chavales. Isto xa... Poñede ben as cousas, que cando vai a capela, vou poñer así para que a todos... Aí vai, Matamos algo. Facemos uns exercicios para tentar. Sí, exercicios de respiración. Sí. Va a empezar esta Rebeca porque parece que é la que asa. Sei que xa levas un cacho mirándome, tranquiliño alcalde que son eu. Vexo que os pés non te paran de temblar, hoxe vas nos ter que aguantar. Ti, eres o alcalde pero nada máis, toda esta xente vai te criticar. Vamos volver a empezar. Por favor, non podíamos facer o toco roto os xoves das comadres. Xoves que estamos perfectamente, acabamos de chegar, arrasamos os xoves das comadres, e que o domingo foi o xoves das comadres, o venres de non sei que, o sábado de non sei canto, hoxe pola mañá as fillogas, o la ia dormindo todo o día, é que son cousas... Por favor, bomba do arco, poñemos os xoves das comadres. O toco roto, a vosotros que vos parece? Toco roto os xoves das comadres? Non. Non hai cual. Vamos a volver a intentalo, todos xuntos, todos xuntos. Axuda aí, veña. A música é de que vos chama? Esta cadera. Despacito. A música é a de Despacito, dos eucaliptos, esa non é. Veña, va. 1, 2, 3. Sei que xa levas un cacho mirándome, tranquiliño alcalde que son eu. Vexo que os pés non te paran de temblar, hoxe vas nos ter que aguantar. Ti, eres o alcalde pero nada máis, toda esta xente vai te criticar. Eres alcalde pero... ¿Cómo es? ¿Eres alcalde? No. Hay alguien aquí con un bolete que puede subir a cantarla. No, mejor. Pero nada máis, que esta xente vai te criticar. A ver si vas a ver facer o surdo. Que eres alcalde pero nada máis. Toda esta xente vai te criticar. A ver si paras de facer o surdo. Ti empezas a xogar sin máis ni máis. A ver cambios que haces igual. Pareces Donald Trump pero más peludo. Castiñeira, cando la casa por la ribera, se aparece todo praia da guieira, como logo pagas vai que crisoleira. Castiñeira, enches das bandeiras todas enteiras, solo postas santo para os de dereitas, e
calles que xa fan goteiras. Queremos que chames ao alcalde de Burelas pa decirle sen piedade que o teu porro está que arde. Castiñeira, a ver cando tragas a puta ribeira, se aparece como praia da Guiera, como non o fagas vai por ti soleira. Castiñeira, onde de bater esas ruas enteiras, solo cosas solo para os de derechas, por eso con meses que xa fan goteiras. Castiñeira. Jorge, Marcos, éramos nosotros os que non dábamos unha. Xa avisamos. Ben, e agora creo que che toca a ti solo, compañero, sin embargo, amigo. Cando tú queiras, Jorge. Baila. Teño unha cadela que, como a todos os cas, lles gusta camuflar o seu olor, restregándose en casi todo o que atopa, mas ten predilección polos excrementos humanos e de outros animais, os prexuicios que isto conleva, e por eso lle compuxen estas rimas por tu por ruitou. Era a presentación. Non me señas ciroteira que non eres da ribeira, nin do campo da cabana, logo non señas marrana, sen un jaspe como eu, que son do prau de Nareu. Cando vamos de paseo, sempre te portas moi feo, meteste nas esterqueiras e non vexas como cheiras. Como siga o panorama, non duramos a semana. Xa me dixo a miña dona que nos iba a botar fora. Tou por routou! Damas e cabaleiros, e agora para non cansarvos, don Marcos Fernández vai facer un estriches. Aí vai. Temos na contorna persoaxes sin igual, coñecidos por todos pola súa singularidade. Desta persoaxe do que vos vou a falar, gustalle a notoriedade. Anda coa cámara ao lombo, sobre todo no carnaval. Nalgas e pechugas que danzan no desfile son retratadas por este elemento sin ninguna maldad. Que grandes retratos albergará os fastuosos arquivo fotográfico deste desinteresado cidadán que en antiguas fotos de Foz nos deixa deleitar. Esta entrañable páxina das redes sociais e onde os nosos maiores navegan en sin piedade é o hábitat que o noso amigo lle gusta frecuentar. Como lle gusta que o adulen. Daslle a like na foto e xa non durme. Tou por routou. Temos que dicir, donas e cabaleiros, e vantes ter que perdonar, isto xa en serio, hoxe non... Espera aquí, sigue. Sigue, ves. Ves, iba en serio. É que non acertamos unha hoxe, temos o día totalmente ao revés. E estou pensando eu, metime un pouquiño co señor alcalde, pouco. Metime un pouquiño coa concellala esta de Dragados, non, como se chama? Con son. Esa home que de vez en cando ven por aquí. Pero non me dixe nada del. Entón está a cousa como pouco fría. Ai, non sei, non ten un certo rigustillo amargo, sobre todo nas vosas caras, porque claro, dices, coño, non lle dice nada, non ensombrece o tema, pero prometí, non é? Prometí,
porque podía falar de viaxes e viaxes. Creo que non o debo facer. Vou a ver si... Sí, a ver si vosotros subides o interés do Toporotó, subides a potencia do Toporotó e non me teño que meter con el para que a cousa vaya para arriba. Que vos parece? Eu creo que debemos deixalo aí, que faiga o seu traballo, que non sabemos cal é, pero que o faiga, non? Entonces, vai acabar Marcos o Toporotó, que, como vedes, temos perfectamente, bueno, como a todos os anos, perfectamente preparado, algo que ensayamos durante horas e horas e horas e horas. Entonces, donas e cabaleiros, don Marcos Fernández e o Toporotó que seguía así. Bueno, como vedes, Tono entréganoslas e non temos nin idea do que leemos. Esta vai por aquí e vai por aquí. Continúo. Poslle un comentario e daslle as grazas, e xa nin muxa nin caga, xa sin mexa. Fotos moitas ten, moito lle gusta fardar. Se lle pides unha, non xa vai deixar. Que te son do seu arquivo particular. Fotos de xente de Foz, de antes de que el nacera. Abundan nas súas carpetas. Fotos que as familias nin sabían da súa existencia. De onde sae tanto documento gráfico co que nos deleita o colega? Moito faiado desván, descoidado aí nesta aldea. Veciños de Foz, dádelle moitos me gusta, a ver se dun orgasmo perpetuo se lle muda a súa mala uva. Remato xa, que a foto antigas de Foz me vou a conectar e dalle moitos me gusta e moito comentar nas fotos do chaval, que coa pornografía de cada un e non teño nada que comentar. Fin. Toporotó. Sigue o espectáculo, donas e cabaleiros, e sigue a produción da bomba do arco para esta maravillosa actuación do Toporotó. Estamos premiando, estamos regalando e inmediatamente continuaremos para bingo. Donas e cabaleiros, con todos vos, elas as únicas, as incombustibles, as auténticas bandereteiras. Perdona, cando acabes xa... gracias. Alguén, son os últimos momentos. Alguén que unha chamada máis? Estamos premiando, estamos regalando. Non estarás de guardia. Se alguén ten que coller o teléfono, que o colla ahora ou que o tire pola ventana para sempre. Menos risas. Vou che pasar a ti. Ves? Donas e cabaleiros, con todos vos, sin teléfono, elas, as únicas, as exclusivas, as bandereteiras da Chuvela.
as pandereteiras da Súbeda. E agora vai facer a súa iniciación á lectura Rebeca Vázquez Castro. Mal que me pese. Mal que lle pese, unha das millores facedoras de café do mundo, o café das Vázquez Castro. Excelente, cargadiño de auga, como me gusta a mí. Donas e caballeros, en Rebe. Hai varias cousas en Foz que son dignas de admirar. San Martiño, o noso mar, e máis a merda dos cas. Danos San Martiño historia, o mar danos braneantes, e a merda dos cas nos dá perfumes ben abraiantes. Pero esta tamén aporta outra cousa sinalada. Se queres poñer a horta e precisas abonala, recorre as rúas de Foz, enche o saco de cagadas. Mais coida, non vai haber quen che reclame a soldada. Por todos estos factores que vimos de sinalar, queremos pedir ao alcalde na praia de Rapadoira un monolito ben grande, a merda benefactora. Tou, po, rou, tou! Impresionante, sensual e apaixonante. E ora vou eu. Vou poñelo así. Dice, hostia, folla un. Os demais miran. Ah, no. De hoja outra vez, Joder, todo galego. Cultura, e iso que é? Concelleira de Cultura polo Partido Popular, pero estou moi ben informado que antes no PSOE chegou a militar. Aquí, o carallo é vivir. Agora está de guía na catedral, cobra, vaya, ou non traballar, que en política é moi normal. Co seu morro así de ancho e nunca millor o puiden dicir, ela vive sin pegar golpe e de gran guía a presumir. Ali se senta nun rinconciño por detrás da catedral. Tes que buscala se queres, que a mí non me parece normal. Se va só ou en parella, non che explica o monumento, e de por riba se cho abre, podes te dar por contento. Fun de verán con os amigos, nada nos explicaron do tempo, volvémonos a conocer, nada é co noso descontento. Díxonos que só yo explicaba aos grupos organizados. Cando volvades por aquí, vide xa documentados. Fai 2 anos para xuño que a Concelleira de Cultura non organizou ningún só acto no que vai de legislatura. Pois vai a sorte que tivemos no noso querido concello, sen cultura e sin turismo, pero con chicas de moito espello. Folla 2. Dentro de pouco a morgue. Que engadidas a asuntos sociais, quen carallo as meteu aí? Do cargo non teñen puta idea, pero sí de presumir. É o mobre que ostenta o cargo da delegación de turismo, que non se foi para Fitur coa súa cara e o seu cinismo. Foi para gastar dietas, porque do resto nin puta idea. O importante é figurar e botar fume como a chimenea. Pero Javier, que buscaches con tanta señorita concelleira que en presumir e non facer nada xa se parecen a ti, Castiñeira? E vai a sorte que tiveches que nin tes oposición, campas ás túas anchas e fas o que che sae dos ollóns. Pois é. Que queres que che diga? Pois non sei que che dicir, pois son cousas que pasan, pois é que de algo hai que presumir. Tou e po, rou, tou! Volve, Jorge, vai vos cantar
Unha aria que cantaba María Calas no ano 56, cando chegou a Vigo nun barco como o que nosotros trouxemos, entrou no porto e viña entrar pa foza e quedouse varado na espiñeira. Donas e cabaleiros, don Jorge coa súa aria. Calamidás, pon aquí, PSOE de Foz. Non me toques o carallo, vades de guais e pillaronvos co carriño dos helados. Agora queredes ir de socialistas, pero todo o mundo se lembra do voso pasado, socio listo. Gracias a eles está todo privatizado, o povo feito un Cristo e con vivendas vacías por los siglos de los siglos. A quen queren enganar poñendo cara de neno bueno, se indignan e todo. E a culpa é do resto, que eles se pensan que son moi buenos. Así lles vai, cada día son máis, flipando coas chorradas que se lles ocurren aos concelleiros. Agora se acordan de remunicipalizar as cousas. Cando tiveron ocasión, non sei por que non interesaba. Antes de ter ocorrencias e insultar a intelixencia, pedide perdón pola vosa incompetencia, que os veciños non temos a culpa das vosas comenencias. Agora non vos traga naide e os ofendeis e todo, pero as hemerotecas están aí para todos. Pedide perdón e facede propósito de enmenda. O mellor así, alguén volve a tragar as vosas ocorrencias. ¡Ja, ja, ja, ja! ¡Que bueno soy! E encima lo escribo en Facebook. Pero non vos lembrades do que levades facendo durante 20 anos neste concello. Fin. Tou por routou! Espectacular a área do compañero, sin embargo, amigo Jorge. E ora, Eva, paciña, sin voz pero por señas, vai intentar ler unha. Aí a tedes, ela, xa vou traducindo eu. Veña, dalle, reina. Si me quedo sin voz, xúrame. Veña. Donas e cabaleiros. Sí, hola, probándome. Forte aplauso. Aí queda. Se isto fora unha comedia e os do PP, os coristas, en Hollywood pecharían, temos mellores artistas. O reparto é tan enorme que ata cambian os guiós, os fiscais son defensores e os cidadáns, os ladróns. Tamén o teñen montado que cando pecha o telón non queren ir ao Caribe nin coller xubilación. Van para grandes empresas recoller o cheque en branco, no papel de bandoleiros melloran a Marlon Brando. Os que son máis ambiciosos, máis que a interpretación, afinan as súas dotes para a manipulación. Os banqueiros fan os casting, tentarán aos diputados, senadores, presidentes e tamén algún prelado. Saben que os espectadores son de fácil contentar. Televisión, moito fútbol e outra vez a votar. No plató deste concello, o alcalde ameazou: se non ven os dangarín, non vou o por outou. Esta comedia remata, todo cheira a corrupción. E no fondo, oense voces, que veña a revolución, tou por outou. Espectacular o duelo de voces do tou por routou deste ano. E agora volve Manolo. Donas e cabaleiros, forte aplauso. Patacas. A Manolo vai lle costar. Vamos a tratar de respirar todos. Que isto necesita o diafragma, todos, pero axudadme, por favor. Inhalamos, non moito, se tedes a costilla como a min, hasta un certo límite. Aguanta, non, espera. Aguantamos o aire, aguantámolo. E agora
Voto a Ramona, tranquilo. Outra vez, vamos todos, que non se me queden aire co aire dentro, Unha, dúas, para arriba. Aguantamos. Botamos. Ora de lado, poñémonos de lado. No, de lado para coller o que se chama diafragma diagonal. Estudiei non, outra cousa non. Pero eu viví en frente da Facultade de Santiago, da Facultade de Medicina, moitos anos. Eu quería cenar hoxe. Está sanando que ten famo o cocho. Va! Donas e cabaleiros! Hola ya! Van. Patacas e porco. Ai, que será de nós? Que xa non temos patacas, aínda que teño solución, arreglado con 4 estacas. Cerramos a boca da ría con costeiros de eucalipto e labrámolas no taro que non está contaminado co bicho. E coas ganancias que teremos, dragamos ata Puerto Chico para que entren yates e barcos. Matamos 2 páxaros dun tiro, teremos patacas para comer e o porto ben dragadiño, que poña Casti os pantaláns e xa temos Porto Deportivo. ¡Au para todos! Ben, cantas vos quedan, queridas compañeras, e sin embargo, unha? Eso é hostia. Arreámoselo unha subeliense. Sí. Dios, gústame cando o público participa, que se integra, cando está un partido en tensión e de repente dice: vamos chavales, oe, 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 a suela, oe, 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 a suela, oe, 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 a suela, oe. Espectaculares. O siguiente topo rotou díase: o noso rexedor. Non, perdón, o noso renxedor. Non sei se é unha errata ou
Ora leeremos, entón veremos se ten un sentido retórico da palabra. O que renxador é o que renxe, e rexedor é o que rixe. Hasta aí chegamos todos, incluso os que estamos mirando o móvil e non estades atendendo. Non quero me risas. El loro falador é ramallado, é por ramalleira que non se sinte, é por plataforma que o ve con 20, é un disparate moi disparatado. É de pouco pelo, sin cupelado, un ousado que cree ser valente, un home ter que de parecer recente, un dereito sempre revirado. É sin ningunha idea, patán ben ideoso, ben cos da feira, vai cos do mercado. Goberneiro que desgoberna, patoso. Este é, señores, quen ten todo acabado. Este quen nos manda, quen terma do noso. Tizón ardente que non nos dá alumeado. Chou, po, rou, chou! Alguén podría dicir en dúas palabras o que quixo dicir este do broto? Tres. Ou tres, veña, va. Porque non é fácil, hai que ler no subconsciente ou incluso no inconsciente. Vou seguir para darle un pouquiño de dinamismo. Algo pasa aí? Hai que deixar salir, por favor. Non, mellor que saia para fora un momentinho. Que fai un pouco de calor, hai un pouco de xente. Como vai iso? Dades alguna información? Seguimos? Sí? Veña, gracias. Ben, donas e cabaleiros, o entroido está ás portas, estamos ben preparados, recibiremos a festa todos ben engalanados. Motivos para disfrazarse non van faltar este ano. De políticos corruptos o personal sabe un rato. Para que imos preocuparnos se a xusticia é implacable por roubar unha galiña? Calquer pringado é culpable. Cando pillan a un edil, collen a un de cada 1000 coas mans no peto doutro. Non sé nada, señor juez, yo venía del convento, no conozco, yo no entiendo, no sé de que va este cuento. O xuiz non vai temblar, nin sentar xurisprudencia, unha sentencia exemplar, 2 meses sen traballar, e para o domingo sen festa. E por iso, meus amigos, cheguei a esta conclusión: o disfraz de Urdangarín vai molar mogollón. Tou, po, rou, tou! Vamos mangados neste momento, donas e cabaleiros, don Marcos, tamén denominado Fernández, tamén denominado Camareiro, tamén denominado o do bigote. Martiño. Tela. Este facía o mellor Vila, como era esa Sa. Cambiémoslle xa o nome, que agora non manda o santo. Chamémoslle Sa Martiño, que é un nome con máis encanto. Fagamos unha igrexa nova, tiremos a catedral, paguémoslle todos a obra, a construción Sa. Queremos tamén unha fonte que vai bella a da Zapata, que fure Sa, que necesita máis prata. Ruido eito no Carme, París de noia e sintonía, máis negocio para Sa e que siga a alegría. Asfaltados ou xardinería, todo lle cae a Sa. Tamén pinta os bordillos
O importante é facturar. As obras de carpintería tenas que subcontratar. El saca o beneficio e o carpinteiro a traballar. Anuncias un novo negocio na axuda a domicilio. Deixemos que fale el e que explique como o fixo. Que marchen todos de Foz. Aquí só traballo eu. Para iso puxen o alcalde a un que é criado meu. Tou porro, tou porro, tou. Estamos que lo tiramos, estamos premiando, estamos regalando. Quero facer nada, 30 segundos de disertación sobre a presentación, o esmeramento. Dicía un profesor que tiña eu aí no colegio dos curas, un profesor que tiña gafas e nos tiraba das orellas cando non nos daba cos cobos. Dicía, esmérense, señores, esmérense ao máximo. La presentación e la limpieza son 4 puntos sobre 6 posibles. Entonces, hai algunhas que, o sea, vese a categoría e dices, interpreta, lee. Eu son o que peor letra ten do mundo mundial, podo vos asegurar. Pero, coño, faina un pouco grande, que teño unha edad, home, que me costa, de verdad. Nin coas gafas, o sea, un pouquinho grande, gasta 2 folios, home, sabes, unha carilla, deixa a outra en blanco, na mano, no ordenador, coña doble espacio, pero sin todos os sitios. Vente á biblioteca, ainda que non teña a bibliotecaria, e pide un ordenador. Pero en cambio, hai xente que se esmera, que fai as cousas con sentido, que fai as cousas preciosas. Importarías enseñar. Mirade que caligrafía. Eu vin apuntes de meu pai, era a caligrafía que lles enseñaba. Isto é unha maravilla. Despois, poderán estar mellor ou peor, pero, coño, se unha vez dices, hostia, esta vou a ler porque me cago en tal. Vamos tratar, eu sei quen escribeu esta, porque lle conozo a letra que estudiou comigo. Terme deixado algún apunte, non lle cambiou nada. Creo que está de profesor por aí. Non vou dar máis pistas. É que goste que non mo dixo naide. Donas e cabaleiros, vamos ler a ben presentada, Don Jorge. Non, podes aplaudir, Tiven mirando po lombo, tiven mirando pa ría, vin pasar unha gaivota, vin mexar unha ave fría. Dende o rego de esteiro ata a punta dos fondás, acabouse toda a vida que había anos atrás. Vin 2 berberechos vellos arrimados ás muletas, vin unha berberechiña sin ollos e máis sin tetas. E lle preguntei a un deles, onde van os chicariños? E me contestou chorando, as vellas non fan meniños. Vin un cangrexo mortiño, nin patas nin capadoiras, que lla sacou un turista da praia da Rapadoira. Recordei os vellos tempos de cando eu era pícaro. Íbamos vellas e novos coller caldeiros de chícaros, pero pasaron os anos e tanta depuradora e tanta contaminación, nin ría nin solución. Plásticos, lixo, botellas, cachos de barcos tirados. E non sería mellor ter un pouco adecentado? Dicen de facer a festa do percebe en Fonsagrada, e do mexilón en Sarria, e do cocido na illa de Cortegada.
Que festa podes facer? Hai gerifaltes dun pobo. Si non hai materia prima, ou és tonto ou eres bobo. Ai, meu concello de Foz, como se che veu plumeiro. Soi o levantas a voz para sacarnos diñeiro. E sigues facendo festa, unha máis ano tras ano. Nosotros pagar impostos e que nos den polo ano. Tou por routou. Ideas felices. Un señorito deixaron a casa de toda a vida e con isto da moda das mareas se buscaron de novo a vida. Nesto da política chámanse F.P.F. Como falar por falar, pero con foder. Ah, non, Foz Plataforma de Futuro, que parecerá máis chulo. Os rapaces son moi traballadores, non paran en todo o día. O que máis lles preocupa son as pobres cunetas que teñen un pouco de gravilla. E se lle rozas unha pista, enchen o peito de alegría. Dá gusto como traballamos pola vida. Moción chorra por aquí, moción chorra por alá. Se non hai ideas, reciclemos un pouco o traballo dos demais. O mellor non se enteraron, malo serán. Ora ben foi eu. Un día, os nosos amigos FPF se decidiron a preguntar aos nosos veciños pola sanidade. Sabemos todos que antes importaba un huevo, pero agora son da Marea e xa non se acordan dos veciños do pobo que moitos anos tiveron loitando por todos. A idea foi a seguinte: facer unha enquisa con 4 preguntas, todas moi sesudas, sobre como funciona o PAC da nosa vida. Pero hai un problemilla en Foz, non hai PAC, e os veciños iban ben informados. Lle tuveron que lembrar. Pero hai un problemilla en Foz, non hai PAC, claro, a cousa é así. Pero hai un problemilla, como en Foz non hai plan, e os veciños ben informados lle tuveron que lembrar. Tamén falaban de ambulancia asistencial, pero non se deron conta do pequeno detalle que vai pa 5 anos que xa non hai. Que lles parecen os médicos de urxencias aos nosos veciños? Error, deso non temos. Infórmense primeiro. Ou acaso os médicos de cabeceira agora son de urxencias? E así todo. E antes de sair do SOE por loitas intestinas, duns egos de pacotilla, mellor nos sería se montásedes un partido que loitara polos veciños, e non un chiringuito para ter quente o cuiño. Ora vou pa aquí para arriba. Escapastes do inimigo, pero agora, quen é o voso amigo? Onde vos metistes, banda de mareadillos, e facede algo e deixade de meter bulos polos bares, que os que vos votaron de nada lles vale a merda que largades. Tou, po, rou, tou! Impresionante. Volve o mellor café do mundo, Vázquez e Castro. Non é moi larga, xa vos lo digo. ¿Por qué a veces huele tanto a mierda en el puerto? Por llamarle algo. A ciertas horas de la noche, un paseíto romántico y un aroma peculiar.
digno de recordar. Final. Vamos a dar outra oportunidade a Paz, que o está pedindo, iba a dicir a vernos, no, que o está pedindo así suavemente, suavemente, bésame, que quiero sentir tu cuerpo besándome otra vez, suavemente, bésame. Joder. Pero se me estaba gustando, cara. Esa gusta por máis, non? Veña, va, que temos que ir cenar. Paz, vamos allá. Estaba pero hoxe doime a barriga de fame e o corazón de flaqueza, cánsanseme as pernas e ata me doi a cabeza. Tou porro, tou. Seguimos premiando con Marcos. Aquí hai para todos, sabedes. As mellores amigas se titula. As mellores amigas ten a so PP no BNG. Lorena e Tareixa, Tareixa e Lorena, amigas de Castiñeira son. Fan e desfan, con chavadas están, as mellores socias son, xuntos botan a recaudación para a Diputación. A súa ideoloxía esquecen cando argallan o xeriátrico para o Concello e privatizan, así de ben, para darlle as monxiñas o pan. As mellores amigas ten as o PP no BNG. Lorena e Tareixa, Tareixa e Lorena, amigas de Castiñeira son. Para aprobar os orzamentos, ali están elas tan santiñas, e levantan a man, como boas amiguiñas, a cambio do pabillón. Fan oposición da oposición, e non lles toques a moción do centro de saúde que deseo é, e non da corporación. As melloras amigas son, ten as o PP no BNG, Lorena e Tareixa, Tareixa e Lorena, amigas de Castiñeira son. Entre cella e cella, a plataforma e o PSOE teñen, non vai a ser que, pola esquerda lles den, cunha boa centella. Estas amiguiñas o norte perderon, non sei se o recuperarán, porque polo Castiñeira engaioladas están. As mellores amigas ten as o PP no BNG. Lorena e Tareixa, Tareixa e Lorena, amigas de Castiñeira son. Tou porrou, tou porrou, tou. Lorena e Tareixa, Tareixa e Lorena, amigas de Castiñeira son. Tou porrou, tou. E agora, outra área de Don Jorge. A injusta xustiza. Cando se fala de xustiza, dice que é igual para todos. Pretenden seguir tratándonos como se nós fósemos bobos. Evitou ir ao cárcere Urdangarín e sen fianza. Quen de vós aquí presente dispón de tanta bonanza? Cristina non sabía nada e asinaba os papéis sen ler. Tanta carreira estudou a infanta e mirade onde foi caer. Que a xustiza é igual para todos non creo que sexa verdade, pois nós non teríamos abogados que dispuxeran de tantas cualidades. Se che mandan un de oficio, podes te dar por contento, que se ti roubas unha galiña, métenche de 20 anos a un cento.
E nin te libra do cárcere nin o mesmo patanexo. Que ten cartos o defende o mesmiño... Quen ten cartos o defende o mesmiño Deus do ceo. Hai un dito popular que confirma este caso. Sempre o pobre che será quen vai de fracaso en fracaso. Cando un pobre se emborracha, vaite para casa, borracho maldito. Pero cando se emborracha o rico, que simpático está el señorito. A xustiza non che igual, nin corta polo mesmo raseiro. O mellor xuiz que che hai, meu amigo Don Diñeiro. Tou por routou. Ben, donas e cabaleiros, ahora vai cantar o fillo de Antón de Papaqueixos. Vente, sube, ven. Queres cantar aquí comigo? Roque. Ah, ahora vai dormir. Cando diga 3, Roque, quedaraste Roque. Concéntrate. Tú non te ron que vas dormir tú tamén. Cando diga 3. 1, 2, Pepita, 3. Vedes como se fai calar a un neno? Sí, para a miña tía Maruja é imposible. No, ten xameda. Pecunia non... Hostia, vai a outra. Pecunia non oleta. Veña a visitar Foz esta vila. Debe ser viña a visitar Foz esta vila é moi bonita. No, ten razón Pecunia Olet. Veña a visitar Foz esta vila é moi bonita. Pero si vai polo muelle, poñas unha mascarilla. E baixando pola iglesia xa comeza a cheirar. Cheira cando tá o mar baixo e tamén na preamar. Se vas comprar ao mercado frouta, queixo ou bacalao, todo che cheira, nada che ole, sales dali mareado. Cando saes polos bares, non ben botas un pé fora, vénenche unhas galfaradas que che fan tapar a boca. Esta vila é moi fermosa, este pobo é moi bonito, pero o recendo que bota, iso non che é de recibo. Chego o ventiño mareiro, fresquiño e saudable, e a puta depuradora volve o irrespirable. Trague o demo a quen a puxo, tivo pouca intelixencia, porque iso non se lle ocorre nin o que asou a manteiga. Castiñeira, non te rajes e bota fora ese noxo, que esta vila é moi bonita, este pobo é moi fermoso. Unha bomba fedorenta estoupou e fuxo pum, vivo tou por routou, non digo máis, xa me fun, tou por routou. Creo que volve Marcos Máxico Fernández. Nunca se poñen de acordo. Pregúntome, para que serven? Son todos moi progresistas, pero o sangue non lles ferve. Como os galos de pelexa, andan a darse bocados, falan moito, actúan pouco. Débenos ter ben atados. E así vai o concello, como un entroido perpetuo. Pasan o ano de festa mentres se quentan os petos. A oposición, como sempre, vai aos plenos a cumplir. Os do PP mangonean e eles a velas vir. E colorín colorado, este conto da vergoña, perdéronse 4 anos e o que nos queda de coña. Tou por routou, por routou. Cando
collemos cadenilla non é que nos pare. Zas, unha, outra, zas, outra, veña, trae outra, non sei que. Canta che quedan, a min seta, a min dúas, a min unha, toma, reparte, dalle esta, aquela. Olha que non lea máis, que está quedando sin voz, que lea paz, me cago en tal, eu non poido, mirade como doña voz. Todos son discusións aí detrás do... Ai, non, que non estades vendo. Que son aí as discusións. Atención, esta vou a ler como se fora un partido de fútbol. Cando se retransmite un partido de fútbol. Estades preparados? Acordaros cando dicían gol en la condomina, conectamos con las gaunas, atención, atención. Non estamos así? Bueno, non vou ler así. JJ Castiñeira, que ben o desmontado, nada podes dicir, todo o contado. Colles da granda, son gananciales, pero colles cheira os de sempre, os do lado. Colles da ola, que ben cheira o gasoil, que atravese a acera o que poda e que non vai mareado. JJ Castiñeira, que ben o desmontado, nada podes dicir, todo o contado. Colles de Sá, bueno, as farangullas, pero tamén teredes amañado, non vai a quedarse en nada, canto ten axudado. Colle a ilustre concelleira de silvicultura, que moito ten aprendido, carallo. JJ Castiñeira, que ben o tes montado, nada podes decir, todo o contado. Tou, po, rou, tou! Está costoume. Métese cando forzo aí a costilla. Entón vou descansar un pouquiño. Temos aí, deronnos habitación no Leitón. De vez en cuando cuídanos así no Concello. Baño e masaje e volvo, deixo vos con Jorge. Gracias. Caso ufólogo en cuarto milenio de 4TV. Radio Foz Noticias. Hoxe, no Concello de Foz, recibiuse a inesperada visita de Iker Jiménez e Carmen Porter, director e subdirector do programa Cuarto Milenio de Televisión 4, con todo o seu equipo de cámaras, técnicos de imaxe, técnicos de son, etc. O motivo desta visita tan importante foi porque o xornalista Iker Jiménez tivo noticias de existencia dun extraterrestre no Concello de Foz, e que por fin o ser humano por primeira vez na historia da humanidade tivo contactos e vivencias con seres de outros planetas. O señor alcalde Javier Jorge Castiñeira recibiunos no seu despacho totalmente sorprendido por tal visita e, sobre todo, polo número de persoas desprazadas á localidade de Foz e sen un motivo aparente. O alcalde mandou sentar no seu despacho a Iker e a Carmen e preguntoulles que cal era a razón da súa inesperada visita á localidade de Foz e, sobre todo, a dun programa que non trata nada sobre turismo nin temas do corazón e que, cando se fala de historia, é por asuntos de gran relevancia. Iker comentoulle ao alcalde que aos seus estudios chegou a noticia da presenza dun extraterrestre en Foz. Dito humanoide permaneceu na nosa vila durante varios anos, convivindo perfectamente con todos, pero que ao final desapareceu sen deixar nin rastro. O alcalde preguntoulle a Iker e a Carmen se lle lo podían describir para darlles unha clara resposta, o que Iker respondeu sen problema. Verá, señor alcalde, al parecer este extraterrestre era de forma semejante a la humana. Nos han dicho que tiene la cabeza enorme, como todos los extraterrestres o humanoides. Al parecer, y según nuestros... informes. Caminaba como los patos y portando un extraño objeto bajo un brazo. Su misión en la Tierra no estaba muy clara en un principio, pero al final se supo que su idea era la de dominar y colonizar al pueblo de Foz como territorio experimental.
Nos han dicho también que este fenómeno alienígena de allende nuestro planeta solía entrenar a las gentes mayores, llevándolos en viajes a distintos lugares de la Tierra. Tú mentas non os nombres. Tranquiliño, oi. Hasta ahora hai moita xente que leva as persoas maiores de viaxe. Para prepararlos con la idea de que en un determinado tiempo viajaran en naves espaciales para hacer desaparecer a los jubilados de la faz de la Tierra, alegando que son un gasto inútil. Pero que al final algo extraño pasó con él, que ahora no se le ve por ninguna parte. Se cree que fue por autoabducción. O alcalde, mirando para Iker e Carmen, pegoulle a risa, e contestoulles moi claramente: tranquilos, ya lo tenemos controlado del todo y ya no volverá a hacer daño a nadie. Ha sido apartado del mundo de la política, que era su centro de operaciones y lo que les subvencionaba todos sus movimientos. Iker preguntó: ¿no nos puede dar más datos, señor alcalde? Pues sí, por vuestra tan clara descripción del fenómeno extraterrestre, se trata de un tal Cancio. Jaime Cancio Rodríguez, que ha desaparecido de la noche a la mañana en una nave espacial tripulada por seres de otra galaxia. En la nave se visionaba un letrero que decía: o PSOE e amigos das viaxes recordaránte con cariño. Faloulles Radio Foz Noticias. Doutor Routón! Dixo Jaime Pancio. Pancio. Non andedes agora que depois dicen: no, andaban aí dicindo, no. Pancio con C. Don Jaime Pancio. Pancio con C. Claro. A primeira é unha pan e pois ven a C. Pancio. Témolo todo claro? Ou queredes que vos especifico Laia? Sí. E ora... Marcos Talismán Fernández. Eu despois de ir a Jorge retírome. Esta foi moi ben. En Foz temos o alcalde Castiñeira, que goberna en minoría e saca adiante todos os temas igual que se tivese maioría. Como dicías? Cando non o apoian os da plataforma, apóiano as do BNG. A excusa de polo ben do pobo igual vale para clavarche unha depuradora na porta da casa como para dar a dedo o asilo, con tal de que mamá non perda o emprego. Os do PSOE que meteron a zoca ata o pescozo co candidato que presentou a dimisión opóñense a todo, pero tampouco atopan solución. Inténteno ou non. Quixeron baixar a contribución e saíulles un mojón. Castiñeira e as bloqueiras recurriron a moción. E namentres os veciños a pagar un bo bastón. Da obra pública en Foz case mellor nin falar, pois ao final con ela xa se vai quedar. Hecho que ten ter amigos nas alturas do concello e unha empresa que o mesmo pon un banco que un cristal, frite un ovo ou plancha unha garbata. O caso é pillar a contrata.
Agora vamos poñer bonito o pobo, humanizados e cadín. Esperemos que se empezan as obras vayan como un cañón. Se collen o ritmo do dragado do porto, en vez de humanización, vai ser desesperación. E vámoslo deixar aquí, que se empezamos a contar baches, fochancas, lixos e merdalladas que campan a montón, pásase noso entroido e píllanos un sofocón. Ata a próxima, amigos, e que viva o entroido e o tou, po, rou, tou! Ben, xa imos rematando, donas e cabaleiros, que temos a raíña e as súas damas de honor que están mortas, as mulleres. Levan de festa desde prácticamente o ano pasado. Creo que foi en Noiteboa, a primeira vez non, de Noiteboa, e desde Noiteboa non pararon, donas e cabaleiros, e aí estedes de pé aguantando. Puñei eu aquí, reservado raíña e damas de honor, que me acordarei para sempre. Gracias, organización. Xa nos vamos, Carmen? Tranquilo. Relaja un pouco. E mas ten que bailar. Non sei se... Oxe, hai farolillo, oxe que hai. Mañá mañá baile do farolillo. Levo ganado toda a vida. Buah. Como era o farolillo, o vals aquel. Como é o vals? Espera, menor que sabía un valso. Sí, dime si tú quieres bailar con el son del vals de las mariposas. E dicía meu primo Chinga, contigo. Acórdome perfectamente. Entón dice, eu xiscaba o ollo, porque o rollo era que había que... Ai, non lo vou dicir, callo, que isto é prevaricar. No. O baile do como é? O baile das velas. Baixa o micrófono. Queredes subir os dous? Outro lista oficial, carallo. É don Antonio Núñez que me dixo meu pai que inauguraron o Seijal na Coruña. Non o vou contar. En Carballo inauguraronas todas e pecháronas. E pois dice miña mãe, non sei a quen saliches. E digo eu sempre, o abuelo de Diego. Ai no, eso dicen yo a Diego. Bueno, vamos a deixar que estamos aquí divagando e agora ya ten fame, carallo. Creo, non sei se é a última ou a penúltima. Queda unha cantiga e unha garimo, non? O garimo creo que vai para a concellala desta... Leo, atentos que leo. Coa chega do entroiro soltas a imaginación, con un prato de fillogas apareces na función. Pola mañá, moi cediño, xuntámonos unhos cantos, tomamos unhos cafés e a criticar a outros tantos que se en Burela traballan, Ribadeo está crecendo e nós, que estamos facendo? Aquí non se vende un rabo, ou vendemos a galiña ou nos pilla o touro bravo. Tácheme costando concentrarme. Estou acabando, pero... Vou ser serio. Entre miña tía Maruja, mas tú... Entre para e tente quieto como a quen non quera cousa, cada cal para a súa casa e sin romper unha lousa. Parece que como si
e non arreglamos nada. Parece como que sí, pero non arreglamos nada. Estás máis guapo caladiño ou comendo unha empanada. Mañá, aquí, a mesma, recordo o taberneiro pasar polo mostrador que hai que soltar o diñeiro. Chou, po, rou, chou! Ben, donas e cabaleiros, e ahora para rematar a función vamos realmente escarallar unha canción, pero que se chama Desfacela, porque as de antes desfixémoslas, pero é que este xa aquí, vamos, vai, porque hasta ten música, hasta lle fixeron música a esta canción. Vademos preparando, cando queiras, vade poñendo, chavales. Donas e cabaleiros, un aplauso, que non que unha obra máis. Logo van 2 horas, Isto é unha versión. Buscando las heridas do pasado. Chego Donald Trump, que non quere a ninguén de outro lado. A súa maneira está gobernando, con la miña leva a todos lados, con ese pelo tan repeinado, un muro quiere construir, pero quiere que eu pare outro. América no corazón, amórate a ti, amórame a mí. Un muro quiere construir, pero quiere que yo pague otro. Con América no corazón, amórate a ti, amórame a mí. Atacando as liberdades da xente. Nos parodian máis feliz. Non te gustan porque son diferentes. A súa maneira está gobernando, con el área que la leva a todos lados, con ese pelo repeinado. Un muro quiere construir, pero quiere que yo pague otro. Con América no corazón, amórate a ti, amórame a mí. Un muro quiere construir, pero quiere que yo pague otro. Con América no corazón, amórate a ti, amórame a mí. Una chica es muy mala persona, trata a las mujeres como se José Parola, dejó la Casa Blanca como una coroa, cabello peinado como una fregona, busca ya tortura e pensar las fronteiras, busca ya mujeres pero a súa maneira, odia aos latinos e a xente estranxeira, quere que América se pensa xa primeira, vai te ir a outro planeta, mira loca, vai te ir a outro planeta, quero que te vayas por la mensajeta, ya estamos hartos de tanta vendetta, vai te ir a outro planeta, vai cruzar a cruz en metralletas, quiero que te vayas por la mensajeta, ya estamos hartos de tanta vendetta. Su manera está gobernando, con una araña que la leva a todos lados, con ese pelo tan repeinado. Un muro quiere construir, pero quiere que lo pague otro. Con América no corazón, amórate a ti, amórame a mí. Un muro quiere construir, pero quiere que lo pague otro. Con América no corazón, amórate a ti, amórame a mí. Te va a tener otro planeta, mira Roma va a tener otro planeta. Quiero que te vaya otro planeta, ya vamos hartos de la vendetta. Bueno, amigos, fuerte ese aplauso. E así remata un ano máis o auténtico, o único, o exclusivo Chou Po Rou
ano que venen. Donas e cabaleiros, chou, po, ron, chou. Gracias.